Advertir a toda a corporación é que este é un momento desagradable. A primeira para min. É desagradable que un concelleiro me rete. É desagradable que non poida intervir tranquilamente. E, polo tanto, o que fixen foi poñer en marcha o regulamento, advertirlle que se non mantiña silencio se iba a ir da sala e, evidentemente, pois o pleno pode continuar ou pode suspenderse. E eu tiña dúas opcións. A vez que usted non quería abandonar a sala, podía pechar a porta da sala adyacente e facer o pleno sin vostede. Sí. Secretaria, informe, por favor. Pídolle que informe, por favor, as opcións que tiñamos hoxe. A ver, o artigo 24.3 do RON dispón a posterior das 3 chamadas a orde na mesma sesión, con advertencia na segunda das consecuencias dunha terceira chamada, a presidenta poderá ordenarlle que abandone o salón de plenos ou o lugar onde se desenvolva a sesión, adoptando as medidas que considere oportunas para facer efectiva a expulsión. 3. Se durante a celebración da sesión se produce unha alteración da orde pública que impedise o normal desenvolvemento da sesión, a presidenta poderá ordenar a suspensión da sesión. Se non se pode reanudar a sesión por persistir as circunstancias que deron lugar á suspensión, a presidencia, oída a xunta de voceiros, poderá reanudar a sesión a porta pechada ou levantar definitivamente a sesión, convocando no prazo máximo de 10 días unha nova sesión co carácter da anterior para o tratamento dos asuntos que quedasen pendentes. Gracias, Paula. Polo tanto, como vexo que a súa actitude non cesa en ese reto, fíxense que debate máis normal que son os festivos locais, pero vostedes están rabiosos e, polo tanto, cada vez que a alcaldesa toma a palabra non a deixan intervir. E o único que lles pido é respeto. O único respeto que teño con vostedes, que lles escoito en silencio. E moitas das cousas que vostedes me dicen a mí non me gustan, pero teño que aceptalas, escoitarlles e respetarlles. E xa lle anuncio que se queren que teñamos este circo todos os plenos o vamos a ter. Pero eu non vou a tolerar que os voceiros dos grupos políticos me interrumpen no uso da palabra. Non o vou a aceptar ni o vou a tolerar. E dito isto, polo ben de todos e polo respeto da xente que está escoitándonos e que nos ven a ver, deberíamos de ter unhas formas diferentes. Diferentes, porque non é agradable isto. E eu, polo funcionamento da vida municipal, cos asuntos que hai aquí que son necesarios poñer en marcha, o pleno se reanuda. Pero insisto que podía ser a porta pechada, sin vostede, ou podería ser dentro de 5 días. Bueno, concelleiros e concelleiras e resto de veciños, o que vamos a votar é o 7 de agosto festivo local que se pasa o lunes porque é sábado, e o 13 de xuño que é domingo e pasa o lunes. O que lle quero decir aos grupos políticos é que esta alcaldesa e todos os gobernos que me acompañaron desde que son alcaldesa sempre quixen respetar o festivo de San Mamede, sempre quixen respetar o festivo da Rosa e os gobernos que me acompañaron sempre trouxemos aquí esas dúas propostas, o día do San Mamede e o día da Rosa de Mos. E sempre tiven que escoitar da oposición o mismo, que si pasamos o martes de Entroido, que si o San Mamede non sea o 7 de agosto, non sea festivo local, sempre. E o BNG nunca apoiou esta proposta. Chama a atención que cando o San Mamede toca en venres, en xoves, en mércores, resulta que queiran pasar o festivo a martes de carnaval, chama a atención e agora que veñan aquí a decirnos non, precisamente, pois que sexa festivo o sábado para que a xente poida asistir á festa. O sábado, 7 de agosto, todo o mundo está de vacacións ou todo o mundo está de descanso. E, efectivamente, haberá excepcións, claro que as hai, como, por exemplo, a hostelería. Claro que as hai. Tamén no domingo hai xente que ten que traballar. Tamén os festivos hai xente que ten que traballar. Pero nós vamos a seguir a línea de sempre. A proposta de sempre, que quede moi claro. E claro, ven aquí a facer demagoxia de que sea aviso do libramento, pregunto eu, que lles parece se facemos o lunes de San Liborio? Que lles parece se facemos o Día das Nieves de Erville? E se facemos o San Martiño de Tameiga? Ou se facemos o lunes de San Franco, festivo? Ou se facemos o lunes do Cristo dos Cabaleiros? Ou o lunes do Cristo da Carretera? Ou o lunes de San Salvador de Louredo? Ou o lunes da Virxen do Rosario? Ou o lunes de San Eleuterio? Que lles parece?
Pois, evidentemente, todos os santos destas parroquias teñen a súa festividade. Eu acompáñolles a todos e me encanta ver como os veciños a celebran, pero o Concello ten que ter un día festivo sempre igual que o patrono de Mos. Porque nin a Virxe do Libramento, nin San Liborio, nin as Neves, nin San Martiño, nin San Franco, nin o Cristo dos Cabaleiros, nin o Cristo da Carretera, nin San Salvador de Louredo, nin o San Eleuterio son os patronos de Mos. No. O patrono de Mos é San Mamede. E San Mamede, mentras eu sea alcaldesa, vai a ser festivo local. Este ano toca sábado, pásase o lunes. Cando toca domingo, pásase o lunes. E cando toca lunes, é lunes. E cando toca martes, é martes. Que quede moi claro. E todo o que levan feito vostedes aquí é enredar. Eu sei que lles está facendo daño eso. Seino porque o puden tocar e palpar de cerca en Torroso. Seino. Por eso intentan vir aquí pois a enredar. Porque si Camilo algo dixo claro que é un campeón de enredar, non hai máis que ver o que acaba de ocurrir. E, polo tanto, Gustavo, me gustaría que toda a corporación, Alejandro, vote a favor do mismo, porque son os festivos locais, 7 de agosto, 13 de xuño, 7 de agosto, 13 de xuño. Solamente se pasan o lunes cando toca sábado ou domingo. Creo que está moi claro, non? E vostedes, pois, desde pasar a martes de Entroido, hasta pasar a que foran os festivos do Porriño, hasta pasar a que foran os de Vigo, aquí do BNG escoitei de todo. Non vostede, porque vostede leva aquí 8 anos, pero antes hubo outro BNG e outro BNG, e se escoitou de todo o variopinto que poida vostede pensar. Nunca o BNG apoiou a que se celebrase o 7 de agosto festivo local. Nunca. Por eso, eu o que lle estaba dicindo, e vostede me estaba dicindo que mentía. Non estou mentindo. Nunca o BNG apoiou o 7 de agosto festivo local. Nunca. E este ano tampouco. Porque está dicindo que non se pase o lunes e que se faga o lunes do Libramento. E nós non estamos de acordo. Por lo tanto, que vamos a votar é que os festivos locais sean os de sempre, o 13 de xuño e o 7 de agosto. Toca a fin de semana, pásase o lunes seguinte. Procedemos á votación. A emenda presentou no BNG, non? Sí. A emenda do BNG, votos a favor da emenda. Partido Socialista, BNG, votos en contra. Partido Popular, votamos a proposta que foi a comisión informativa. Votos en contra da proposta do Goberno. Abstencións, BNG, Partido Socialista, votos a favor, Partido Popular. Queda aprobada por maioría e pasamos ao seguinte punto da orde do día. Que ven sendo a modificación dos réximes de dedicación, retribucións, compatibilidades dos concelleiros de José Ramilo Hermida e Laura Méndez Senlle. Isto foi a comisión informativa, dictámonos favorablemente e voulle dar en primeiro lugar a palabra a Pepe Ramilo. Bo día a todos e a todas. Fundamentalmente a renuncia ou o desistimento na delegación de urbanismo ben motivada porque é unha delegación de moitísima exigencia en tempo e neste momento a miña dedicación profesional me impide ter o tempo que realmente o urbanismo merece. Hai moitos proxectos, hai moitas horas, hai moita atención que prestar. Entón, considero que por honestidade e por coherencia non debo continuar con esa delegación, si cos meus cargos e con miñas obrigas dentro desta corporación municipal. Simplemente é un tema de tempo. Se non lle podo dedicar o tempo, tampouco ten moito sentido seguir co 75% de adicación parcial e por iso é o conxunto deste desistimento. Gracias. Gracias. Ten a palabra Alejandro. Bruno. Sí. Bo día a todas e a todos, os presentes e os que nos estén vendo por streaming. Nada, se me permite esa confianza, Pepe, e dado que como técnicos tocounos debater e discutir algúns asuntos neste pleno, quería agradecerche a túa labor e as túas formas. Esperamos que todas as oportunidades perdidas polas incompatibilidades do posto non fren o teu crecemento profesional e que podas traballar en novos proxectos de novos desenvolvementos urbanísticos que se están dando a coñecer
neste e noutros concellos limítrofes. E sobre os debates que tivemos, agradecerche as formas calmadas, sen levantar a voz, pausado, e sen mesturar moito temas que nada tiñan que ver co que se estaba a falar, aínda que non estivésemos de acordo un co outro. Desexarte sorte nesta nova etapa, aínda que non é unha despedida, porque nos seguiremos vendo, ou polo menos ata maio. Grazas. E a Laura, pois, desexarlle sorte na súa nova responsabilidade. Gracias, Bénega. Ben, é entendible as explicacións que acaba de dar o concelleiro José Ramilo. No persoal desexamos o mellor na súa reincorporación ao mundo laboral plenamente, pois que teña, que lle vaya moi ben, non sei se desexarlle moito traballo, pero que o teña, polo menos que o disfrute. A Laura, acerto, probablemente a critiquemos cando toque criticala, que intente mellorar a faceta que lle deixou o concelleiro anterior. No plano político non vamos a ser tan benévolos, porque entendemos que non se fixeron ben as cousas. Non é unha crítica persoal a vostede como persoa, ni moito menos, senón unha crítica que estendemos a todo o goberno. Hai certa parálise por parte do goberno, certa descoordinación, bótase de moito de menos unha coordinación que en parte non é responsabilidade súa. Aí sí que lle achacamos un pouco a alcaldesa, que está máis centrada en Madrid que en Mos, e se nota que non está ao día a día, e iso se transfire ao resto dos concelleiros. Vostedes teñen unha responsabilidade, evidentemente, pero ao final quen comanda a nave é quen ten maior responsabilidade e non a está comandando, e notase, e vese en moitas facetas. Para mostra un botón, temos 25 peticións de información pendientes de que se nos entregue por parte do goberno municipal. 25. Algúnas teñen máis de un ano de petición. A lei establece 5 días para contestar, e se non se contesta, ten que darse a documentación. Non se nos dá ningún tipo de documentación. Algúnas se nos foi entregando despois de moito insistir. E iso tamén é unha mostra que ou hai unha desidia, que espero que non sexa o seu caso, ou hai unha falta total de transparencia por parte do goberno. E iso hai que remedialo. Porque ao final dá a sensación de que queren agochar cousas. Eu creo que vostedes non queren agochar cousas. Pois entón que fluya a información. Despois tamén hai unha descoordinación evidente. Hai 3 meses a alcaldesa retirou de un pleno da orde do día o asunto que era Pepe, vas a seguir en patrimonio, vaiche tocar o patrimonio municipal, o inventario de patrimonio municipal, perdón, sin dar ningún tipo de explicación. Ata os propios concelleiros do goberno non sabían por que se retirara o punto. Entón iso demostra unha falta de coordinación que teñen que enmendar. Non o digo por o caso concreto de que vostede dimita ahora, senón que é unha tónica que se viu e, por desgracia, estáse acelerando nestes últimos meses. Entón, conclúo, porque tampouco quero facer unha crítica persoal a vostede, desexamos o mellor, sinceramente. No ámbito humano é unha persoa que se pode falar con vostede, ten un bo trato, nada que decir. En xeral, o goberno, sodes todos boa xente. E, ao final, aquí a crítica que facemos sempre é ao cargo político e institucional. Nunca pensedes que vamos ao personal, nin a crítica que estamos facendo é a vostedes como persona, porque con algúns teño máis confianza que con outros, e, ao final, fora daqui, podemos tomar un café tranquilamente. Pero o que sí que lle pedimos é, ahora que se reforma o goberno, por favor, estas eivas que sinalamos intenten correxilas, porque ao final, aínda que nós esteamos totalmente en desacordo con vostedes gobernan e queremos que ao Concello lle vaya ben. Entón, aínda que queremos que non sigan gobernando, que vayan acertando, polo menos. Nada máis. Gracias, Leo. Simplemente non estou de acordo co que acaba de dicir Gustavo. Isto obedece simplemente ao que acaba de explicar Pepe, a un tema directamente persoal del, nunca por un mal funcionamento da área de urbanismo, que ao contrario, estamos super satisfeitos no traballo de Pepe e, sobre todo, da aportación que ten Pepe como técnico e como aparelladora
a todo o que nos pudo aportar como Concello. Por iso que non estamos de acordo que sei que ten que facer política desta modificación. Para nós o ideal seguir a estar como estábamos porque tiñamos un equipo perfectamente preparado para levar esta legislatura, pero un tema persoal que lle afecta a él directamente, pois se fai esta reestructuración, pero para nada compartimos o que está dicindo, simplemente pois enmascolando de boas palabras, está intentando confundir a xente. Pois gracias a todos e a ti gracias, Pepe. Perdón, queren seguir intervindo? Perdón. Adiante, sí. Partido Socialista, Bruno, Gustavo. Non, só aclarar. Non era unha crítica persoal ao concelleiro por si mismo, senón que aproveitando que vai haber unha reestruturación, sinalar aquelas eivas que creemos desde o Grupo do BNG que ten o goberno en xeral. Non era unha crítica específica ao concelleiro, que creemos que cometeu erros, tamén tivo acertos, pero foi unha crítica en xeral. De feito, temos unha impresión persoal que el, se pudera, faría máis cousas ou cousas de outra maneira, precisamente pola súa formación como técnico. Pero non pense ou non diga aquí que é unha crítica persoal a él, porque non o é. O que falamos é unha crítica extensiva ao goberno, ao funcionamento xeral do goberno. E o que decimos é que, agora que van facer unha reestruturación, aquelas eivas que se sinalan e se ven, que intenten melloralas. E Pepe, na súa posición, tamén as pode mellorar, ainda que sea de patrimonio. Mira, ahora que me acordo, o Castro de Torroso, por exemplo, que é unha débeda pendente que temos, pois intente, na medida das súas posibles, intentar sacalo adiante. Nada máis. Gracias. Alguna intervención máis? Non? Vale, pois no que estaba dicindo, que rematando, dirixíndome a ti, Pepe, antes quería decirlle pois á oposición, en este caso a Gustavo concretamente, que este debate sería moi fácil se tuviéramos un aumento de gasto. Como non hai aumento de gasto, senón que hai disminución de gasto, pois entón tendríais que meter comigo. Sempre hai que buscar o as para matar o tres. Pero o as témolo nós, non se equivoquen, témolo sempre nós, e efectivamente, se algo temos que recoñecer todos os días do noso traballo é que temos sempre eivas, todos, vostedes tamén. E, polo tanto, como se logran as cousas? Salindo da casa todos os días pensando que hai que mellorar. E iso é o que fai este goberno. Saber que temos defectos, saber que cometemos errores, saber que hai cousas que se poden facer mellor. E con eso vivimos presentes sempre. O sea que me parece bastante un xesto bastante claro de que as cousas van ben cando pois a oposición nos dice que hai eivas que hai que mellorar. Sí, claro, pero a maior parte delas van ben. Eu, Pepe, quero che dar as gracias porque fíjate tú que empezamos a legislatura cando che pedimos que nos acompañases na candidatura, empezamos a campaña electoral con unha proposta que era desenrolar os solos urbanos, os urbanizables, tirando o concello deles, non? Nos parecía que a xente non entendía moi ben o que queríamos decir. Eu mesma pensaba que iba a ser difícil e ao final, pois, me parece que este paso a un lado que dices, a miña vida profesional estou empezando a notar que se deteriora e quero conservala, mantela e vou a tratar de dedicarlle un pouco máis de tempo que hasta ahora, pero fíjate en que momento, cando deixas o asunto arrancado. A modificación do plan se vai a poñer en marcha e creo que non hai mellor satisfacción para ti e, por suposto, para min que ver que vai a quedar para sempre a túa pegada, que é o primeiro solo que o Concello vai a tirar del, vai a ser un sistema de cooperación, que vamos a ter en Puxeiros pois unha zona con moitas vivendas protegidas, unha zona transformada, e creo que eso simboliza o teu traballo, e, polo tanto, eu estou moi satisfeita do que se fixo en estes 3 anos, e tú podes estalo tamén. Sempre se pode mellorar, claro que sí, todos podemos mellorar. E se non quixéramos mellorar, pois non estaríamos aquí no día a día loitando, porque nunca é suficiente. Pero tamén creo que demostra a túa responsabilidade e o sentido non da responsabilidade cando ves que hai que darlle paso a outro compañeiro que axude, porque necesitas, pois, efectivamente, ser sincero e para dedicarte máis ao teu non queres que o Concello se vexa enturbiado. Así que che damos as gracias e a Laura pois lle desexamos unha traballadora do Concello desde hai moitos anos,
que coñece perfectamente o Concello por dentro todos os recunchos de calquera departamento, por lo tanto estou segura de que todo seguirá tan ben como hasta ahora, pero efectivamente sempre mellorando. Entonces, procedemos á votación de este asunto, que é o número 3, votos en contra, abstencións, Partido Socialista, BNG, votos a favor, Partido Popular, queda aprobado por maioría. E pasamos agora a moción do BNG sobre a recuperación do río Louro. Foi a comisión informativa e ten a palabra o voceiro do BNG. Ben, a moción que traemos sobre a recuperación e cuidado do río Louro é un tema, como outras mocións que se traen, é un tema que é recurrente en varios aspectos, pero quixemos traer unha moción que fora máis global, que pensara no río Louro non como aspectos concretos, como pode ser o paseo, como a retirada de cascallos do leito do río, sino como algo máis integral e unha visión de conxunto. Entón vou a dar paso á lectura. O Louro non é solamente un río que transcorre polo noso concello e que lle dá nome ao Val da Louriña, é moito máis que iso. É todo un sistema natural que proporciona auga, unha contorna natural chea de biodiversidade e un lugar de lecer para a veciñanza. Pero este sistema natural vese constantemente ameazado tanto pola acción humana como pola falta de actuación das administracións para garantir a súa preservación. O río Louro, ao seu paso por Mos, sofre verteduras incontroladas e conserva construcións de muros que xa eran ilegais no seu momento e respecto das cales nunca se actuou. Ademais, algunhas destas estruturas remataron por caer no propio leito do río. Por outra banda, tamén hai unha degradación medioambiental. A Confederación Hidrográfica Miño-Sil non está a cumprir coas súas obrigas do coidado do río e podemos ver como hai multitude de árbores caídas, residuos e verteduras no leito do río e a administración responsable non toma medidas para atallar o problema. Tamén existe unha problemática coas especies invasoras que ameazan a biodiversidade autóctona, provocando un evidente desequilibrio ecolóxico. O Louro tamén é un lugar que se pode desfrutar como espazo de lecer, sempre que se faga dunha maneira respetuosa co medio. Foi un goberno municipal do que formaba parte o BNG cando se iniciou o paseo do río Louro. A premisa era moi clara, crear unha senda transitable para que a veciñanza poidera desfrutar da entorna do río e sempre tratando de respetar a súa contorna natural. Por iso criticamos os plans do goberno local do Partido Popular de prácticamente formigonar o paseo do río Louro, algo que vai en contra de toda a lógica medioambiental. As consecuencias as están a ver, pois o propio paseo en algúns tramos está sendo literalmente comido polo río. A todo isto hai que sumarlle que por parte do goberno local prácticamente non existe un investimento no mantemento do espazo e non deixa de ser paradóxico que mentras o goberno anuncia a construción de novos tramos do paseo do Louro, os antigos estean a desfacerse por falta de investimento en conservación e mantemento. En definitiva, o Louro é un patrimonio inmenso que temos e, por desgracia, por parte das administracións non se lle está a dar a atención que merece en todo o seu conxunto ecolóxico, medioambiental e social. Por todo isto exposto, propoñemos ao Pleno Municipal a adopción dos seguintes acordos. Instar a Confederación Hidrográfica Miño-Sil a que tome medidas para a retirada de árbores caídas no leito do río, así como de cascallos de infraestructuras. Solicitar á Confederación Hidrográfica Miño-Sil a elaboración dun informe sobre o estado do río Louro no termo municipal de Mos, identificando os puntos con presenza de verteduras, especies invasoras, obstáculos no leito e outras afeccións ambientais, co fin de establecer prioridades de actuación. Instar ao Goberno Municipal en colaboración coa Confederación a elaborar un plan para a erradicación de especies invasoras na contorna do río Louro. Instar ao Goberno Municipal a elaborar un plan para a conservación e o mantemento do paseo do río Louro, primando sempre a conservación da contorna. E, por último, impulsar a creación dunha mesa de traballo e coordinación entre os concellos de Pazos de Borbén, Mos, O Porriño e Tui, xunto con Confederación Hidrográfica Miño-Sil, co obxectivo de elaborar unha estrategia conxunta para a conservación, restauración e posta a valor do río Louro ao longo de todo o seu percorrido, dende o seu nacemento ata a súa desembocadura no río Miño. A moción, evidentemente, é clara. O que busca é que coidemos o noso río, que ao final é un patrimonio, como se decía, social, medioambiental e ecolóxico. Evidentemente, hai unha crítica ao goberno, porque nós no seu momento non estábamos de acordo como se proxectou a continuación do paseo do río Louro, precisamente porque ao crear unha estrutura tan sólida, pois creou os problemas que vemos. E pois tamén o que lle recriminamos é a falta de mantemento desas infraestructuras. Despois a Confederación, que probablemente seña a que máis responsabilidade ten das administracións, hai un abandono evidente. Porque o problema moitas veces xa non é que a Confederación non actúa, é que tampouco deixa actuar
nin a veciños, nin a asociacións, nin ao propio Concello. Entón, aquí con esta moción o que se busca é que todas as administracións nos coordinemos para crear un plan para todo o Río Louro. Isto culmina nesa mesa, nesa comisión, chamémoslle como queiramos, convenio, entre os 5 concellos e a Confederación para, dende o seu nacemento en Pazos ata a desembocadura en Tui, preservalo. Porque é absurdo que en Tui sexa a Rede Natura, o Louro, e Mos non nos sexa. Porque, por moi ben que Mos coidemos o entorno do río Louro, se en Pazos de Borbén, por exemplo, a decantadora que está vertendo ao río non a retiran ou non a poñen en orden, seguimos na mesma. Non sirve de nada de que aquí retiremos especies invasoras se non o fan en Tui. E ao revés, se o fan en Tui e non o facemos en Mos, non sirve de nada. Entón, a moción o que busca, alén das críticas razoables, entendemos, que lle facemos ao goberno, é que iniciemos un camiño para conseguir que o Louro en todo o seu traxecto pois sexa conservado e posto en valor. Gracias. Partido Socialista. Sobre esta moción que presenta o BNG, pois estamos de acordo cas propostas que aquí traen. O noso voto vai ser favorable, xa que todo o que sexa a protección, a conservación e a ampliación do río Louro, dentro dos parámetros da protección medioambiental, é unha oportunidade para mellorar esta senda, para o lecer da veciñanza, un refuxio climático nestes vagas de calor e darlle máis valor ao noso patrimonio cultural. Gracias. Ten a palabra a concelleira de Medio Ambiente, Laura. Buenos días a todos y a todas. Precisamente porque somos conscientes de esa inmensa riqueza biológica, patrimonial y social, no podemos apoyar una moción que plantea que el gobierno local no invierte en el mantenimiento del sendero. Paseo que hormigonamos contra toda lógica medioambiental, paseo que se está deshaciendo por falta de inversión y conservación, paseo que no le prestamos la atención que merece, un relato catastrofista que ignora la realidad. La defensa del Louro no se hace desde el alarmismo, sino desde el equilibrio. La moción del BNG adolece de un error de bulto, que viniendo de concejales con experiencia no es un despiste, sino una profunda deslealtad institucional. Exigen a este Concello actuaciones sobre el cauce y el mantenimiento del río Louro que la legislación española, concretamente la Ley de Aguas, asigna de forma directa y exclusiva a la Confederación Hidrográfica. El BNG confunde intencionadamente a los vecinos atribuyendo competencias estatales a la administración local. Es lamentable ver cómo el BNG utiliza en sus canales y redes sociales para difundir fotos, alarmismo y denunciar un supuesto abandono que es rotundamente falso. Saben perfectamente que mienten, mientras se dedican a la política del clic y la pancarta para rascar votos. Este Gobierno trabaja con datos y rigor. La verdadera política medioambiental no se hace con publicaciones manipuladas, se hace asumiendo las competencias propias y exigiendo con lealtad a quien corresponde las ajenas. Precisamente por eso este Gobierno y el de años anteriores no se ha limitado a hablar de él. Ha trabajado para conservarlo, mantenerlo y ponerlo en valor. Y sorprende que pretendan transmitir la idea de abandono, cuando cualquier vecino que recorra el Paseo Louro puede comprobar las actuaciones realizadas y el mantenimiento continuo de este espacio. Que se puede hacer más, sin duda, pero no significa que no se esté trabajando como quieren dar a entender. Pues los desperfectos sufridos en la senda fluvial es importante señalar que no se deben a la falta de mantenimiento por parte del Concello, sino al desvío del cauce provocado por la caída de árboles y otros elementos que alteraron el curso natural del río. Esta situación ocasionó la erosión de la margen y la erosión de la senda. Desde el primer momento se realizaron las gestiones oportunas ante la Administración competente, Confederación, para que actuara sobre el cauce, ya que la eliminación de los obstáculos no nos compete. Una vez resuelta esa situación, el Concello actuará en la senda y todos sabemos cómo se las gastan estos organismos oficiales, cómo es la Confederación, con una burocracia infinita, donde los expedientes tardan meses y años en resolverse. Confederación Hidrográfica, que por cierto depende del Gobierno central, del Gobierno de Pedro Sánchez, al que su partido sostiene en el poder en Madrid y al cual no me consta que le exijan mayor celeridad en la resolución de expedientes que precisan de actuaciones urgentes como la que denuncian. Conviene no confundir a los vecinos atribuyendo al Concello una responsabilidad que no le corresponde. Nuestro compromiso ha sido y seguirá siendo
el de reclamar las actuaciones necesarias, colaborar con las administraciones competentes y recuperar cuanto antes este espacio para el disfrute de todos. Y por este trabajo nos ha sido reconocido en el año 2024 y nos lo vuelven a reconocer en el año 2026, otorgando la bandera azul del Sendero del Louro, porque el trabajo realizado para mejorar este sendero del río lo podemos acreditar. Pues ya en el año 2012 se envía a Confederación el proyecto de recuperación de la senda existente. En el 13-14 se ejecuta el proyecto aprobado por la Confederación, importante, siempre sujeto a sus criterios. Estamos hablando de ordenación del cauce y márgenes del río Louro desde Gata hasta Noveleda. En el 17 se redacta un proyecto que amplía hacia el norte 1 kilómetro más la senda de Noveleda a Lagoal. En el 2019 se envía a Confederación un informe de la situación de daños existentes sin respuesta. Y en el año 2025 se propone a Confederación la ampliación de la senda hacia el sur 1 kilómetro más desde Gata a Lagoas, que cuenta ya con su aprobación para su ejecución y la financiación por parte de la Consellería de Medio Ambiente. Paralelamente a esta ampliación promovida desde el Concello, conocedores de la dejación de Confederación el mantenimiento del cauce del río, en el año 2025 se presentó un proyecto de mejora del mantenimiento del sendero, de la gestión de la biomasa y obstáculos del cauce y de la mejora del pavimento, incluyendo dotación presupuestaria en este presupuesto del año 2026 de 55.000 euros. Pero nuestros informes y solicitudes han hecho mella en Confederación, que desde hace 15 días antes de que se presentara la moción, es decir, empezaron el lunes 20 de julio, Confederación, a través de la empresa Traxa, está trabajando en la retirada de árboles y limpieza de biomasa en el cauce del río desde Louredo hacia Mos. Demostración de que mucho el río no lo pisan y de que esta moción llega tarde. Gracias. Gracias, Laura. Gustavo. É curioso que as nosas mocións sempre chegan tarde. Pero é casualidade, son casualidades da vida que cando se presentan estas mocións, cousas pasan. Cousas ocurren e as cousas móvense. Vostede centrouse na nosa moción en 3 puntos concretos, que era a crítica ao goberno local, que é unha crítica razonable e que é facilmente demostrable, porque calquera que vase polo río Louro pode ver que habitualmente se poñen cintas, vallas, porque se está desfacendo o paseo. E se está desfacendo porque se previu mal no seu momento. E no seu momento dixemos que non se podía poñer ese tipo de estructuras. De feito, a Confederación, como sabe, con bo criterio, por fin, xa non permite ese tipo de instalacións tan fixas ao marxe do río, precisamente porque o río se ten movimento. Vostede di que nós lle atribuímos ao Concello que ten que limpiar. Primeiro punto da moción, instar a Confederación Hidrográfica Miñosil a que tome medidas para a retirada de árbores caídas no leito do río Louro, así como de cascallos de infraestructuras. Isto é o que pon a moción. En ningún momento instamos ao Concello a que asuma esa competencia, porque non lle corresponde. En todo caso, podrá colaborar coa Confederación. Vostede se centra en que fixemos en redes sociais, fixemos publicacións nas cales instamos ao Concello. Sí, porque o Concello é o que ten que instar, e o Concello é o que ten, é a administración máis cercana, é o que ten certa responsabilidade. Xa lle dixen hai non moitos plenos que igual vai sendo hora de denunciar a Confederación, porque o Concello xa denunciou a outras administracións, por exemplo, ao Ministerio ou a Delegación de Estradas de Pontevedra, recentemente. Pois igual hai que denunciar a Confederación por deixación de funcións. Pero a moción tampouco pretende ser unha gresca política ou partidista. Se vostedes hai puntos cos que non estén de acordo porque creen que os están facendo, pois ben, pois retíranse. Non hai problema ningún. Pero vostede falou de todo menos do que a moción quere tratar. Que? A retirada de especies invasoras? Non o comentou. A creación da comisión cos 5 concellos? Están de acordo con iso? Non creen que é importante que os concellos todos polos que pasa o río Louro que nos coordinemos para facer un tratamento? Por exemplo, se se quere continuar o paseo do río Louro, que creo que é a intención xa primixenia cando o Benegao creo de chegar ao Porriño ou de chegar a Tui, o lóxico non será coordinarse con eses concellos para facer o paseo cunha estrutura lóxica, cunha continuidade, etc. Entón, se hai puntos cos que non estén de acordo, que polo que vostede expuxo, entendo que está de acordo con todo. A parte de que non lle gusta a moción nin as nosas publicacións en redes, que é entendible. Entón, non nos diga que vota en contra
porque xa teñen cousas que están facendo. Hai moitas cousas que se poden facer. Pois, bueno, voten a favor deses puntos, como se queren que votemos a moción por puntos, nós estamos de acordo. E depois vostede me fala de Traxa e de a limpeza que fun, eu fun a vela. Non sei se os técnicos municipales foron, pois a mellor tiñan que ir, porque o que fixeron hai en puntos que se o fai o Concello ou o fai un veciño, méteno na cárcel, porque en puntos deixaron os árboles no medio do río. Non sei se despois os recolleron, pero eu, cando pasei, había árboles no medio do río recén cortados. Bueno, árboles e ramallos. Entón, non sei se o Concello acudiu, pois a mellor esa coordinación é a que nos está faltando. Se vai Traxa, a mellor ten que estar os técnicos municipales ou a concelleira ou quen sexa para dicirlle non fagades isto, hai que facer esta cousa. Bueno, pasouse mo tempo. Non pasa nada, xa tamén antes pasouse Laura un pouco. Partido Socialista? Laura. Decirte que, por supuesto, que fui allí a ver los trabajos y que estoy en coordinación con los técnicos de Traxa y que, bueno, me imagino que esos son labores puntuales de lo que es la limpieza que están haciendo y que las están recogiendo. Yo ya fui en 2 ocasiones. Segundo, el tema de la recogida o de la campaña para la lucha contra las especies invasoras me parece un tema interesante. En este momento nosotros empezamos por las campañas de recogida de basura en muchos espacios naturales de Mos y pues, a lo mejor la siguiente pues, es, como no, la lucha contra las especies invasoras. Después, decirte que el que Traxa esté en este momento limpiando el río es que es fruto de la insistencia y de la cantidad de escritos que se han presentado desde el Concello. Y después quería decirte que aparte, que quiero que sepáis que nos preocupa el río y este sistema natural que, como bien dice, nos proporciona agua, espacio natural lleno de vida y biodiversidad que necesitamos preservar, y por eso desde el mes de marzo iniciamos el proyecto para el seguimiento de aves reproductoras y anfibios del Concello de Mos. Un ornitólogo de reconocido prestigio está trabajando en el inventario de aves reproductoras y anfibios de varios espacios de Mos, entre ellos el entorno del río Louro. Informe que se presentará en las próximas semanas y que pretende dar a conocer la riqueza de estas zonas tanto en los centros escolares municipales como a los vecinos y usuarios de estos lugares. Pues miren si es falso el relato de abandono que sostiene el BNG, que mientras ustedes se dedican a hacer fotos sesgadas para sus redes sociales, los organismos públicos oficiales premian la gestión de este gobierno local con la bandera verde de Galicia. ¿Saben lo que significa este galardón que ustedes obvian de manera tan desleal? Pues significa que la Xunta de Galicia reconoce a este concello como un referente en la protección del paisaje, en la gestión de los espacios naturales y en el cuidado de nuestro entorno, incluido el entorno del río Louro. Ustedes tienen un problema muy grave de coherencia. Pretenden hacer creer a los vecinos que el concello destruye el río, que no lo mantiene, pero la realidad y las certificaciones oficiales demuestran que somos un ayuntamiento modelo en sensibilidad ambiental. A este gobierno no le evalúan los likes del BNG, nos avala un comité técnico que pone en valor nuestro esfuerzo diario por mantener limpias las sendas, cuidar los márgenes y respetar nuestro patrimonio natural. Gracias. Gracias, Laura. Gustavo? Ben, pero das propostas que hai na moción exactamente con cal deles non está de acordo, porque vostede fala de que o tema das especies invasoras é unha boa idea, pero máis pa diante, é porque non a aprobamos agora. Se considera que esa parte é unha boa idea, aprobémola agora. Quere retirar o resto dos puntos? Pois faga a proposta, retirámolos, non hai problema. Esta moción pretende ser constructiva. Hai a crítica ao goberno, evidentemente, porque nos entendemos que non se fixo todo ben. Vostedes pensan que sí, bueno, é unha discrepancia. Pero ao final esta moción trata de ser constructiva, traer no que nos entendemos que é unha boa idea. A idea que vostede acaba de poñer encima da mesa, que están levando a cabo co ornitólogo para o tema das aves, supoño que migratorias, etc., é unha boa idea. Mira, estou recoñecendo que é unha boa idea. Ben, pero vostede convirá comigo que esas aves non entenden de fronteiras. Anidan por todo o río Louro. Último punto da moción, coordinarnos os concellos todos que están no río Louro, porque as lagoas do Porriño, en Tui, etc., tamén hai aves migradoras. Entón, o lógico sería que todos os concellos nos coordinemos e ese proxecto que ao mellor se circunscribe a Mos, pois que ao mellor se circunscriba a todo o río Louro. E creo que sería algo positivo. Entón, nos insistimos de
vostedes entenden que están facendo ben a labor. Ben, hai cousas que aquí creen que non se deben de votar, non me dixo cales. Nos entendemos que é unha moción que é constructiva, que aporta ideas que son interesantes e que se poden aplicar agora, o sea, aprobar agora e ao longo deste ano e do ano que ven. Entendemos que no próximo mandato que se continúe, que se siga facendo. Non sei cal problema teñen da creación da comisión, o tema das especies invasoras, instar a Confederación a retirada de árbores e cascallos, que ao final é o que votamos. O da bandeira azul, ainda estou pendiente que se me entrega a documentación que solicitei sobre a bandeira azul. O da bandeira verde, estupendo. Se non estamos criticando exactamente iso, estamos tratando unha moción constructiva que trae unha proposta que entendemos que é boa. Por iso lle pedimos a toda a corporación que vote a favor. Moi ben. Moitas gracias. Eu quería, en primeiro lugar, darlle as gracias a Laura. Bueno, pois porque desde que está ao frente de todo o que é a parte verde do Concello, pois os resultados están aí e, evidentemente, ter unha bandeira verde no Concello. Somos solamente 35 concellos en Galicia que temos a bandeira verde de 313 concellos. Ter unha bandeira azul no paseo, pois eu creo que iso fala por si solo, non? E, sobre todo, cando un se pon a facer, cando chegan este tipo de mocións, pois nos valen para facer un pouco de repaso de hemeroteca e poñernos a pensar o que leva feito o Concello, o que leva investido o Concello e o que leva buscado o Concello. E onde estaban vostedes? Porque é a primeira vez que eu, pois, vexo unha moción sobre o paseo do río Louro, justamente cando precisamente a Confederación está limpando o río, non? Por iso chama a atención e por iso a concelleira lle dice que chega tarde, non? Eu creo que tamén que estamos de noraboa nunha cousa. E é que a decisión que tomei de que non se trouxeran aquí mocións que tiveran que ser debatidas nos demais parlamentos, autonómico, estatal e demais, europeo, pois, polo menos, fixo que a oposición traia mocións de verdad sobre Mos, inda que cheguen tarde. O mes pasado viñan con unha cuestión de Guizán, que xa se explicou o que non fixo o Partido Socialista cando gobernou a Diputación e o BNG cando gobernou a Diputación, e tivemos que facer un pouco de remember, pero tamén lle dixemos que eso se iba a cometer. Hoxe, pois o mismo. E eu, o que me parece é que de aquí ao que queda para as eleccións, que deben ser como 9 plenos, 8 plenos, pois vai a pasar o mismo. Entón, sempre está ben falar de cousas de Mos, inda que sea para poñer a cada un no seu sitio. E eu que vou a facer eu agora e decirlles de verdad que teñen moi pouca memoria. E moita cara dura, tamén teño que decirlo. E moita cara dura, sí. Vostedes coñecen perfectamente os proxectos que levamos impulsado ao longo destes anos. Coñéceno. Os proxectos que dan lugar a que hoxe poidamos decir que Mos ten un dos mellores paseos fluviais de Galicia. E, por suposto, da provincia de Pontevedra. Pero, a pesar deso, a vostedes non lles importa e teñen que cubrir o expediente e facer as súas publicacións. Eu lles comprendo, lles comprendo, igual que vostede me decía, Gustavo, que non nos gusten as súas publicacións e que o comprende, nós tamén comprendemos que teñen que facelas. Comprendemos que teñen que cubrir un expediente dunha legislatura que non fixeron absolutamente nada e quedanlle 2 telediarios e agora non lle dá chegado o momento. Pero non se preocupen, que a xente sabe perfectamente quen estuvo, quen está e quen estará. Vostedes intentan reescribir unha realidade, pero é unha posición súa, non é a realidade. Todos os que compartimos o río Louro sabemos que un dos patrimonios grandes de Mos. Levamos, como saben, este goberno, o anterior, cando cheguei ao goberno de Mos, había feito no Paseo do Louro o 10% do que hai agora. O 10%. Por lo tanto, gobernar non consiste en presentar mocións, consiste en resolver os problemas e en buscar fondos, e tamén gobernar consiste en chegar ao pleno cando está casi rematada a legislatura e ten que escoitar pois cuestións como as de hoxe, que parece que hasta ahora onde estivemos nós. Eu quería facer así unha breve reseña de o que se leva feito nos últimos anos e, bueno, sin repetirme porque creo que Laura xa o explicou perfectamente, pero falamos desde o ano 12 cando se empezou esta historia que é conservar, coidar, manter, ampliar o paseo do río Louro.
Estou contenta de habelo mellorado, de que o goberno de Mos de hoxe ou de antes o continuase ou ampliase, buscásemos financiamento, presentásemos novos proxectos, nos tuéramos que pelexar coa Deputación de Pontevedra, coa Xunta de Galicia buscando fondos, pero sobre todo coa Confederación Hidrográfica, que saben que non é fácil, pero eu teño que recoñecer tamén aquí que nos últimos tempos estamos sendo bastante ben tratados, porque hasta ahora fomos moi maltratados. E eu recoñezo, non teño ningún problema en recoñecer que ahora levantamos o teléfono, nos atenden, nos resolven, nos atenden ademais bastante rápido e creo que unha mostra delo pois é os últimos saneamentos que están sendo moi autorizados bastante rápido e o Paseo do Louro pois que está sendo limpio. Pero teño que decirlles que isto pasou desde o ano 12 hasta ahora por unha fase 2, por unha fase 3, por unha fase 4 e estamos na quinta. E aí hai invertidos un montón de millóns de euros, de fondos, como digo, de outras administracións, pero tamén de fondos do Concello. En este momento, estamos investindo no Paseo do Louro 1 millón de euros. 1 millón de euros, que rematar o Parque da Pesqueira e poder poñer en marcha unha cuarta fase. Unha quinta fase. Entonces, mire, eu teño que decirlles que a historia do Paseo do Louro pois é a nosa historia, a historia desta alcaldesa e a historia deste goberno, coas eivas que vostedes queiran. Pero nós non vamos a aceptar unha moción donde pouco menos que nos diga que estamos descubrindo que hai un río aí abaixo e que hai un paseo. Nin de broma, nin de broma. Levo aquí 20 anos traballando, buscando fondos, para facer o Paseo 2, para facer o Paseo 3, para facer o Paseo 4 e agora para facer o Paseo 5. Ese gran Parque da Pesqueira tuvo un primeiro Parque da Pesqueira, un segundo Parque da Pesqueira e agora ten un terceiro Parque da Pesqueira. Polo tanto, non vou aceptar ningunha crítica hacia isto. Incluso a Confederación. Vostedes tiveron moito tempo de vir aquí a criticar a Confederación e non o fixeron. E eu, como alcaldesa, teño que recoñecer en este momento que a Confederación está atendéndonos. Non me importa recoñecelo, é así. É a administración do Estado, sí, pero en este momento está atendendo as demandas deste goberno e deste Concello. Están limpiando o río. Carai, que casualidade. E agora que están limpiando o río, veñen a presentar esta moción. Están autorizando os saneamentos. Están autorizando a recomposición de muros que se caíron coas choivas. Cando non ocurra tamén o direi, pero agora teño que decir que nos están atendendo. Así que, eu tamén en este repaso que estou facendo da historia do Louro, tamén quero dar as gracias aos propietarios. Aos propietarios, a todos os propietarios que estiveron cedendo terrenos para poder hoxe falar de 5 kilómetros de paseo de río. Saben cantos propietarios cederon os seus terrenos? Podían haber sido expropiados, pero que non houve necesidade, porque todos cederon excepto un. Por iso hai unha parte da historia que vostedes non queren contar. Claro, esa parte da historia ya vou a contar eu, que é precisamente cando hubo un propietario que se puxo en contra do río, que nos levou hasta o TSJ, e vostedes estiveron ao seu lado. É inapropiado que un partido político faga ese tipo de actitudes. Un propietario que se negou e que todavía sigue torpedeando ese Paseo do Louro. Todo o mundo o sabe, que é indecente o que fixo ese propietario. Unha ampliación do paseo desde o ano 17 que non veu a luz hasta hai 2 anos porque un propietario protegido por vostedes non deixaba ampliar o río. Despois de haber pasado polo xulgado, polo TSJ e polo Tribunal Supremo. Vostedes saben perfectamente que non ten ningunha razón. Vostedes sábeno, pero precisamente ese propietario contou co seu apoio como para que ahora veñan aquí a falar vostedes de que hai que coidar o Paseo do Louro. Claro que hai que coidalo, hai que protexelo e hai que estar ao lado do que é o Paseo do Louro e do beneficio que ten un Paseo do Louro e non políticamente posicionarse onde interesa. Tamén teño que decir que hubo aí un tempo donde pudemos haber tido xa antes unha ampliación do paseo e a Confederación Hidrográfica no ano exactamente 2017 tiñamos un convenio firmado coa Confederación Hidrográfica presidida por Paco Marín e coa chegada de Sánchez ao goberno nos tumbaron o convenio, nos retiraron o convenio e tuvo que facelo o Concello con fondos propios pois 3 anos máis tarde. Eu quería decirlles que
Estou moi satisfeita de todas as xestións que fixemos, estou moi satisfeita de todos os fondos que se invertiron e estou moi satisfeita de poder ver que vostedes agora se suman ao carro. Pero por eso non vou a terminar sin deixar as cousas claras. Esta moción chega tarde, sí, chega tarde porque vostedes veñen a pedir algo que se está facendo. Se está cuidando o paseo, se están retirando todas as árbores que pediu o Concello encarecidamente 1, 2, 3 e 1000 veces a Confederación. Se levan investindo fondos nos últimos casi 20 anos sin cesar de outras administracións e da administración municipal. Se está pendiente do paseo, da súa limpeza, do seu cuidado e, efectivamente, como calquera outra obra, ten deterioros que hai que irlo reparando, pero eu non podo de ninguna maneira escoitar todo o que escoitei aquí. Pero a pesar de eso vamos a votar a favor. Non atosigue a concelleira con a ver que están de acordo, que non están de acordo. Vamos a votar a favor, como votamos a favor da Resteva. E xa lle digo que todas as mocións que traian deste tipo, inda que lle diga que chegan tarde, inda que lle diga que é lamentable o que vostedes traen aquí, vamos a votar a favor, porque nós non podemos estar en contra de algo que xa estamos facendo, pero non me vou a calar. Lles vou a decir claramente que chegan tarde e que as próximas mocións, que serán 9 as que teñen por diante para presentar, pois sempre que sean en aras de contribuir o que xa estamos facendo, eu lle pondrei os colores na cara, pero votaremos a favor. E lles direi que son desleales con nós, porque saben que todo isto o estamos facendo. E, polo tanto, ter unha bandeira verde o dice todo. Ter unha bandeira azul o dice todo. E agora o que estamos desexando a que se rematen esas obras dese parque, que se lle vai a poñer pois final con unha inauguración a que xa lles convido por o día 1 de setembro. O día 1 de setembro, que ainda non temos hora, pero vendrá o vicepresidente, o conselleiro de presidencia. Diego Calvo vendrá pois a visitar as obras e a dalas por terminadas. Convidaremos os rapaces para que veñan pois a disfrutar dese parque, que estará rematado seguramente que antes e estará para uso e disfrute da xente desde que se remate, que lle quedan uns días. Pero o día 1 de setembro pois é precisamente cando a Xunta de Galicia ven a visitar as obras que financiou. E bueno, pois eu creo que vamos a intentar seguir e colocar outro cartel. O último que colocamos foi o da Gata, que xa agora pois está en licitación ou a punto de licitarse esa obra, e agora vamos a colocar o seguinte, que estamos traballando en ver para onde vai a crecer o paseo. E aquí do que se trata non é de que nos teñamos que xuntar con outros concellos, que nós non estamos en contra de facelo. Aquí do que se trata é de que o Concello este á altura, buscando fondos para ter esa realidade. A realidade é que temos 5 kilómetros de paseo, coidado, mantido, en perfecto estado, que cando hai algún problema se soluciona, que teñamos 3 parques ao redor do paseo. E o que queremos é ter máis parques, ter máis paseo e ter máis zonas verdes, porque eu creo que se todos nos damos conta de algo é que investir no Louro e investir nas zonas verdes de Mos é investir en zonas onde acude todo o mundo, non solamente de Mos, sino de outros lugares. Estou moi contenta, ademais, de ver como veñen escolas de outros puntos de Pontevedra, ao Parque da Auga de Sanguiñeda, ao Parque da Auga da Pesqueira, é dicir, que foi un acerto. Foi todo un acerto investir aí. En este momento, repito, estamos investindo 1 millón de euros, pero se nos poñemos a sumar ao longo da historia, é unha cantidade moi importante. Así que eu lles dou a benvida a que traian mocións, bueno, pois que ao final o que veñen a recordar é que este goberno está traballando pola senda verde, pola senda azul e polos lugares onde Mos efectivamente quere que se siga investindo e se disfrute. E vamos a votar a favor, claro que sí. Votos en contra, abstencións, votos a favor, queda aprobada por unanimidade. Hai unha moción por urxencia. Bueno, vamos, comunicacións, que damos conta das comunicacións, nada, non hai comunicacións, hai resolucións da alcaldía que se dan conta, e hai unha moción por urxencia, ten a palabra o voceiro do Partido Socialista. Os socialistas de Mos traemos a este pleno unha proposta de cambio de itinerario do Camiño de Santiago ao seu paso por Amieiro Longo, coa urxencia de amosar unanimidade da corporación en atopar solucións a un dos problemas máis graves que ten a Nacional 550. Calquera que intente cruzar a Nacional diante do Megachino para seguir o Camiño de Santiago pola Rúa da Quiringosta darase de conta da necesidade de atopar unha alternativa máis segura. A nosa proposta é comezar canto antes cos trámites para cambiar esta ruta
E para iso propomos un camiño alternativo nesta moción por urxencia que evite cruzala en Nacional 550 e leve os peregrinos e peregrinas por un sendeiro moito máis amable, natural e, sobre todo, seguro. Esta proposta intenta solucionar un dos problemas e non quere dicir que neguemos os demais que hai. Todo o contrario. Intentaremos todo o que estea nas nosas mans para axudar. Lonxe dos movementos e ataques políticos que houbo e segue habendo entre os representantes das institucións afectadas, e sen buscar responsabilidades en ninguén. Ante problemas, solucións, non máis problemas. Deixemos a un lado todo iso e comecemos resolvendo este problema de seguridade coa unidade do Pleno para solucionar un dos problemas. Por todo isto, pedimos ao Pleno que sexa aceptada a urxencia e que debatamos as posibilidades que temos para solucionar un dos problemas de seguridade da Nacional 550. Necesitamos solucións inmediatas. Gracias, Benega. Votamos a urxencia, votos a favor, queda aprobada por unanimidade. Ahora sí ten a palabra, volve a ter o Partido Socialista? Sí, primeiro justificou e agora... Ahora ten a palabra de novo. Vale, grazas. Vou dar paso a ler a moción. O Camiño de Santiago é un ben de dominio público protegido pola legislación. Forma parte do noso patrimonio inmaterial e é innegable que aporta moitos beneficios tanto ao territorio como ás persoas que o transitan. O importante non é chegar a Santiago, senón quen és ao chegar. O Camiño portugués atravesa o noso concello por zonas moi bonitas como a zona de Santiaguiño en Guizán ou o propio Pazo de Mos, pero entra ao noso concello por unha zona de confluencia de camiños que antigamente eran transitables, pero que actualmente sofren unha densidade de tráfico elevada. Ademais disto, existe un cruce na Mieiro Longo coñecido por todo o mundo por ser perigosísimo, tanto que este mes houve un atropelo a unha peregrina. Este cruce carece de proteccións para os camiñantes, non ten sinalizacións suficientes, coincide nunha zona de recta onde as velocidades dos vehículos son elevadas e con bastante porcentaxe de vehículos pesados. Ante esta situación e en busca dunha solución rápida que evite máis accidentes, este grupo cree necesario desviar o camiño entre a Rotonda das Angustias e o camiño da Quiringosta por unha alternativa máis segura que evite o citado cruce. Dende a nosa posición, propomos dúas variantes que deberán ser estudadas polos técnicos municipais para analizar cal é a mellor. A primeira proposta sería o desvío do camiño polo camiño do Az ata chegar ao camiño do tranvía. Ao pasar a ponte da vía, a 100 metros, existe unha entrada a un camiño forestal consolidado que transita pola beira da vía de tren ata chegar ao camiño da Quiringosta despois de 1 kilómetro. Este camiño conta cunha beleza natural moi elevada, con especies autóctonas a ambos lados do camiño e evita ter que cruzar a Nacional 550. A segunda opción comezaría do mesmo xeito, pero no lugar de utilizar o camiño forestal descrito na primeira proposta, seguiríase o camiño do tranvía ata a Avenida Sanguiñeda e se desviarían pola rúa de Segundo Pampillón ata reencontrarse co camiño de Santiago no cruce coa rúa de Cringosto. Este camiño ten o inconvinte de que existe bastante tráfico en Segundo Pampillón e non ten beira rúas, entón creemos que a primeira opción é a mellor. Pero, bueno, por todo o descrito, proponse o Pleno do Concello de Mos os seguintes acordos. Instar o Concello de Mos a que elabore unha memoria técnica que xustifique unha variante ao actual cruce en Amieiro Longo e instar a Xunta de Galicia a que atenda a esta solicitude e autorice o antes posible unha alternativa máis segura. Bueno, dicir que foi unha pena que onte non nos avisasen para estar na mesa do camiño, non sabíamos que podíamos asistir. Sí que Leo explicounos que foi por non asistir a última comisión de seguimento da Nacional 550. Creemos que son cousas diferentes e que non tivera estado mal ser avisados. De todos xeitos, queremos presentar esta idea, esta proposta, debater. Sei que se propuxo poñer se non me equivoco, corrixídeme se o fago, colocar un velocímetro, un radar e un semáforo nese cruce. É unha idea, é unha proposta, podemos debatir ambas, pero creo que a máis rápida, a máis segura e a que menos tempo levaría para evitar a administración, pois sería desviar o camiño polo itinerario que estamos propondo.
Nada máis. Gracias, Gustavo. Ben, a moción que trae o Partido Socialista é unha moción interesante porque, ademais, o tema está bastante en boga, non só polo tema da Nacional 550, senón como somos conscientes, e hoxe pola mañán fomos conscientes, o Camiño de Santiago en prácticamente todas as súas variantes está tendo un éxito tremendo e a veces por éxito se morre. Entón, o camiño hai que cuidalo en xeral, ao marxe da problemática que hai concreta da Nacional 550, que tamén é importante, pero como xa temos manifestado en varias ocasións, a seguridade Nacional 550 é toda. A dos vehículos, a dos peóns, a dos peregrinos, non só se circunscribe aos peregrinos. A idea que nos presenta o Partido Socialista ímola a apoiar, pero coa idea sempre de que, como ben se pide na proposta de acordo, máis que nos digamos cal é o camiño que ten que seguir, que sexa unha comisión técnica, que ao mellor teñen que ser técnicos municipais ou ao mellor teñen que ser técnicos do Xacobeo, ou da Xunta, ou de Patrimonio, etc. Porque, só para recordar, o Camiño de Santiago non é inamovible. O sea, o Camiño de Santiago, de feito, a día de hoxe non transcurre polo camiño tradicional tampouco. Entón, que sí que se pode modificar, pero ten que ter unha lógica, ten que ter unha coherencia, e sobre todo, porque todos o vemos. A veces dá igual por onde poñas o camiño, o peregrino tira como a cabra, tira polo monte, por onde lle cadre. Entón, se se fai, hai que facelo moi ben. Hai que facelo moi ben. Hai variantes, propostas que creemos que son interesantes, pero dito, quizá non só os técnicos ou o Concello tería que evalualo, senón técnicos da Xunta ou de Patrimonio os que fan a evaluación. Ademais, eu, se non recordo mal, hai un Consello do Camiño, unha institución propia que tamén marca iso, que non só rixe o camiño portugués, o camiño da costa, o camiño inglés, bueno, os 4.000 camiños que hai. Entón, pode ser unha solución que pode aportar que haxa menos peóns dentro da Nacional 550, pero tamén temos que ser lógicos que iso non soluciona a problemática da Nacional 550. Que vai seguir igual. Imaginemos que cambiamos a ruta do camiño. A problemática nacional 550 vai seguir igual. Pero isto pode axudar, por exemplo, a diminuir o volume de peóns que hai nese sitio e, en parte, diminuir parte da perigosidade que ten. Entón, é unha moción interesante, creo que se debe de estudiar. Non temos nós que aprobar aquí ahora a variante. Eles propuxeron, creo que, 2 alternativas. Ao mellor existen máis, existen outras alternativas. Nós sí que estamos a favor, e por iso vamos votar a favor, de que se estudie, de que se crea a comisión que se teña que crear, que se inste a xuntas, a quen sea, para que se estudie esta posibilidade, porque efectivamente pode aportar seguridade, pode aportar a que o camiño sexa máis atractivo para os camiñantes, etc. Pola nosa banda nada máis. Vale, gracias, Gustavo. Ten a palabra Leo. Ben, a moción que presenta hoxe o Grupo Socialista parte dun recoñecemento que compartimos. Existe un problema de seguridade no paso dos peregrinos pola Nacional 550 e o seu paso pola Mirolongo. Ata aí estamos de acordo. Pero a partir dese punto discrepamos completamente na solución que propoñen, porque o problema non é o Camiño de Santiago, o problema é a Nacional 550, unha estrada estatal de titularidade do Ministerio de Transporte que leva anos sin recibir actuacións necesarias para garantir a seguridade dos peregrinos, veciños e outros condutores. En vez de exigir ao Ministerio que cumpra coa súa responsabilidade, o PSOE propón cambiar o trazado do Camiño de Santiago. É dicir, en lugar de eliminar o perigo, pretenden apartar os peregrinos do lugar onde existe ese perigo. E iso non é resolver o problema, iso é esconder o problema. O Camiño de Santiago pasa por a Mirolongo porque históricamente sempre pasou por ali. Forma parte da nosa historia, do noso patrimonio e tamén da vida económica e social dese núcleo de Sanguiñeda. Hai negocios que viven do paso dos peregrinos, hai veciños orgullosos de formar parte dese camiño e agora a solución que se propón é privar a Mirolongo do camiño porque o Ministerio non fai o seu traballo. E non podemos aceptar esa filosofía. Os veciños da Mirolongo non poden ser castigados pola falta de investimento do Goberno de España porque se seguimos esa lógica, cada vez que exista un punto perigoso nunha estrada non se arranxa, se cambia e se elimina o tráfico. E iso é un auténtico disparate. Aquí o que hai que facer é actuar sobre a Nacional 550, facer ver as rúas onde sean necesarias, crear itinerarios seguros, mellorar os pasos peonís e reducir os riscos. En definitiva, executar actuacións que este Concello leva anos reclamando ao Ministerio de Transportes. E aquí onde aparecen a gran contradición desta moción. O PSOE de apoiar reivindicacións do Concello, pero cando tocou defender esa reivindicación no Ministerio nunca estivo á altura, non os vimos encabezando as manifestacións veciñais, non os
vimos reclamando con firmeza esas obras necesarias e non os vimos exixendo responsabilidade ao Ministerio, porque sempre resulta máis cómodo pedir cambios en Mos sin exixir solucións a Madrid. E iso é o que realmente pretende esta moción, trasladar o problema aos veciños de Amiro Longo sen molestar o verdadeiro responsable que é o Ministerio de Transporte. Nós non compartimos esta forma de facer política, nos queremos un camiño de Santiago seguro, pero tamén queremos que se respete o seu trazado histórico. Queremos proteger os peregrinos, pero tamén os veciños. Queremos defender os negocios locais e, sobre todo, queremos que quen ten as competencias as exerza, porque as competencias da Nacional 550 non son de Mos, que son do Ministerio de Transporte. Por iso, se realmente existe vontade política de mellorar a seguridade, o primeiro que debe facer o PSOE é utilizar a súa influencia para conseguir no Ministerio que se executen as actuacións pendentes. Mover o camiño non é a solución, é unha forma de evitar afrontar o verdadeiro problema. Mos non merece parches, merece solucións e os veciños de Amiro Longos merecen conservar o seu camiño de Santiago ao mesmo tempo que unha estrada segura, porque a solución non é cambiar o camiño, é cambiar a Nacional 550. Gracias, Leo. Bruno. Bueno, o importante está ben, estamos debatendo cales poden ser as solucións. Nos presentamos esta porque creemos que é a máis rápida e a máis fácil, porque xa sabemos que hai problemas, que a Nacional 550 ten moitos factores, non só é poñer beirarrúas, un semáforo, un paso de peóns, ten moitos problemas, xa se falaron. Nos queremos centrarnos nesta alternativa que é a máis rápida e a máis fácil para conseguir seguridade e, ao final, tentar salvar vidas. Non vai a ser que haxa máis problemas nese cruce. Creemos que é unha proposta construtiva, non queremos escapar do tema da Nacional, sabemos ben que hai que mellorala, na mesma defensa o dixen. Nós tamén estamos presionando polos nosos métodos, por outro camiño, ao Ministerio, á subdelegación, tivemos charlas, e ao final temos cada un que seguir o seu camiño, pero a búsqueda é obter unha solución en común. O en común é a meta, solucionar este problema. Empecemos solucionando este problema. Tamén sería importante ir pouquiño a pouco, porque se queremos solucionar todos de golpe, xa vemos o que está pasando, que hai unha negativa, hai informes que van en contra, nós non entramos aí, nós creemos que isto sería o máis rápido, solucionar, non estamos privando aos veciños e ofrecendo unha alternativa. Pode haber as dúas alternativas e eso pode estar indicado para os peregrinos. Bueno, nós queremos centrarnos nesta proposta. Se considerades que non é importante solucionarlo canto antes, seguir outra vía, pois tedes toda a capacidade e nós non nos vamos a opoñer. De feito, nunca nos opoñemos a todo o que se fixo. Que non acudamos ou non participemos persoalmente non significa que non estemos solicitando tamén as melloras. Pola miña parte, nada máis. Gracias. Benega. Ben, aquí hai dous debates paralelos, pero que non son o mismo, transcurren, nunca mellor dito, pola mesma estrada que a Nacional 550, pero un tema é a problemática da Nacional 550, que si ten unha pequena parte pola que o Camiño de Santiago transcurre, pero a Nacional 550 chega a Louredo, parte de Sanguiñeda, e ten moitas problemáticas, a parte do cruce dos peregrinos. Aquí en Mos, no cruce, hai unha problemática, en Louredo está outra problemática das líneas continuas, dos accesos, etc. Pero que ao longo tamén da 550 hai un problema evidente de sinalización, que creo que agora estaban pintando. Habrá que repasar, porque creo que en algúns sitios non pintaron ben de todo. Non pintaron ben de todo, pero bueno, hai un problema de sinalización, pasades por aí, calquera que pase, 50, 70, 80, 50, a veces son a tolemia. Ben, esa é unha problemática que merece a súa propia moción, merece a súa propia comisión, que é a que temos, e depois a problemática concreta aos peregrinos, que é o que se trata na moción. E mesturar todo, aínda que ten a súa lógica, creo que non é honesto neste debate, porque ao final o que vamos votar son dous puntos moi en concreto. Entón, podemos falar de todo. O Camiño de Santiago, xa dixen antes, moveuse 1000 veces.
non hai camiño de Santiago a día de hoxe que respete os camiños do século XII, porque é inviable. Porque xa nin o camiño de Santiago no seu día pasaba pola calzada 19 romana. O sea, foise modificando. É máis, estáse pedindo actualmente que se modifique o trazado no Porriño, porque pasan polo medio do polígono industrial, o cal é un sinsentido. É un sinsentido. Estáse pedindo. Entón, que hai que modificalo ou non, quizá non é obligación ou non é o deber deste pleno, pero si instar a que se estudie, nós estamos totalmente de acordo. Unha vez que se faga ese estudio coas propostas H, B ou C, aí podremos debatir se nos gusta ou non ou hai que mantelo como está. E ao mellor nos sorprende, porque ao mellor os propios técnicos deciden que o trazado actual é o mellor. E o que hai que facer, efectivamente, na Nacional 550, os arranxos necesarios para que sexa seguro o cruce. Pero polo menos teñamos esa información. E ao mellor podense estudiar esas variantes e ver. E nós insistimos. Non creo que sea un tema de castigar aos veciños da Meirolongo porque se estudien alternativas, porque a mellor alternativa pode ser que siga por a Meirolongo, que profundicen a Meirolongo e Carracido, non o sei, pero que iso que o digan os técnicos especializados. E para concluir, nós creemos que a idea está ben, petar na administración que sexa, falar cos técnicos que sexa, sexan os municipais ou de outras administracións, para estudiar o tema e ter un coñecemento e unhas alternativas estudadas e argumentadas. E por iso imos votar a favor desa moción. Gracias. Leo. Ben, decían que a solución é a solución máis rápida. Non é máis rápida, máis cómodo o Partido Socialista, porque desviando o camiño non teñen que enfrentar directamente co Ministerio a esa solución. Me gusta que resoplen, porque están resoplando ante unha verdade. Entonces, a solución que aportaban antes, un camiño alternativo e un camiño oficial no Porriño, que se desvía do polígono. Pero milleiros de peregrinos siguen pasando polo polígono. O que vai pasar na Nacional 550? Que podemos facer un itinerario alternativo e a xente vai seguir indo por a Meirolongo. Temos que solucionar o problema en a Meirolongo e non desviar o camiño, independentemente de que estamos privando outra vez, como decía, os veciños da Meirolongo de ter ese camiño por ali. Temos que falámoslo entre a mesa do camiño, hai solucións que se poden estudar e que son rápidas, algunhas máis que outras, como pode ser unha pasarela, un paso subterráneo, pero esa é a solución, pero ten que poñer as cartas sobre a mesa ao Ministerio e hai que exigirlle que fagamos iso, non só axudaríamos os peregrinos, senón tamén os veciños da Meirolongo que están sempre sufrindo isto. E non perjudicaríamos a esa asociación de veciños, a ese barrio de San Iñeda, de retirarlle o camiño a Santiago, porque, aínda que históricamente podía ser outra ruta, leva moitísimos anos e se está afianzado como a ruta e o paso por mos do camiño de Santiago. Por eso creemos que a solución é seguir pedindo ao Ministerio unha solución aí. Independentemente que o día de mañá houbera unha ruta alternativa porque o decidirá o camiño de Santiago, temos que ter unha ruta segura porque é a ruta principal e iso non vai deixar de ser así. Por eso non estamos en contra desta moción. Bruno, gracias, Leo. Nada, Leo, creo que hai un pouco de opinión e non tanto de tecnicismos, ¿no? O que se pide nesta moción é estudar alternativas e ver se é máis rápido ou máis lento. Non é o tema de esquivar o Ministerio, ou quizáis sí, para conseguir a maior celeridade na solución. Eu creo que o máis fácil é ofrecer un camiño alternativo que creo que ata o Concello podería marcalo, creo, ou senón, pedirlle á Xunta que nos axude a indicar unha alternativa e que polo menos a xente poda escoller. E, mentres tanto, sí, seguir reivindicando que necesitamos mellorar a Nacional 550, necesítase un paso por a Meirolongo para os veciños, necesítase reducir a velocidade, necesítase un montón de cousas, que sí, que hai que seguir pedindo, e nós seguiremos pedindo na medida do posible e cada un polo seu camiño, e vos polo voso. Nós pedimos o voto favorable para intentar reducir os riscos e aumentar a seguridade o antes posible. A seguridade é importante. Vale que entendo que hai política, hai que buscar a confrontación, temos diferentes maneiras de pensar, pero o importante é atopar unha solución canto antes. Repito, creo que esta é a máis rápida. Se non o consideras así, pois votar en contra. Pero nós pedimos o voto favorable para intentar solucionar isto canto antes. Podemos enmendar quen ten que estudalo, aí pode ser. Incluso podemos exixirlle ao Ministerio, non sei. Pero hai que buscar as solucións e para eso estamos, non? Nos aportamos esta proposta.
Gracias. Hoxe a 1 da tarde nos vamos a xuntar en Amiero Longo para cortar a carretera nacional. A 1 da tarde. Hoxe a 1 da tarde nos vamos a xuntar en Amiero Longo para cortar a carretera nacional. Estivemos 3 autobuses de veciños e veciñas en Pontevedra na subdelegación de goberno fai un mes. Estivemos xuntándonos desde hai meses nunha comisión de seguimento donde nos demos conta de que o Ministerio de Transportes e o subdelegado do goberno se está a rir deste concello. Non quere atender a súa alcaldesa, dice que é unha alcaldesa que confronta e que, polo tanto, non se senta con ela. E chegar a decir eso a través do voceiro do Partido Socialista creo que está todo dito. Está todo dito. Polo tanto, eu vou a seguir facendo o que levo feito os últimos anos de alcaldesa, que son casi 20, que defender os intereses de Mos. E vostedes deberían estar á altura. O Partido Socialista debería estar á altura dos veciños. Temos un problema serio de seguridade, vostede o dixo, pois demóstreo e póñase ao lado dos veciños. Ao lado dos veciños nas concentracións, ao lado dos veciños no corte dunha estrada como vamos a facer dentro dun rato. Eso é o que hai que falar hoxe. E non vir aquí con un panfleto que o que está intentando desviar a atención, e lle vou a decir por qué, ademais. Porque vostede trae aquí un documento que é unha separata dentro de un gran problema, como dixo o voceiro do BNG. E vostedes se me ven aquí a falar de que esta é a solución rápida e de que o podía printar o propio Concello e que non ten nin idea do que está a decir, nin idea. Porque de verdad que lle digo que cantos anos levan no Porriño intentando cambiar o camiño, isto non é tan fácil. Isto non é tan fácil como vamos a cambiar o camiño, pois precisamente é o camiño máis longo. Porque a cuestión patrimonial que eso conleva e a cantidad de entidades e de asociacións de amigos do camiño e etcétera, etcétera, que si quere un día se senta comigo e lle explico polo miúdo o trámite o que nos someteríamos, que serían anos, porque isto non é tan fácil, yo digo. O que é fácil e inmediato é precisamente non confrontar e que o goberno de España transforme esa travesía en travesía urbana. Iso é o fácil. E iso non é a solución inmediata, vostede cree que non? Vostede que non cree que non é a solución inmediata? Entonces, bueno, eu o que lle quero decir aquí é que, en primeiro lugar, levamos moitos anos padecendo este problema. Eu creo que xa todos o saben que non é de agora. Non é ni deste goberno de España, nin é desta corporación. Levamos anos padecendo este problema, pero si cabe, nos últimos tempos, o tema está moito máis acuciado, porque o Concello desarrollou as superficies comerciais que lle correspondían e porque o Camiño de Santiago se multiplicou. E, efectivamente, non queremos morrer de éxito. O que queremos é que siga sendo un camiño que milleiros de peregrinos acudan a él e que teñan seguridade. Pero, efectivamente, a separata é esta, o Camiño de Santiago, porque o problema da Nacional é moito máis que eso. Por que nos vamos a quedar con este poquiño de problema, cando o problema é a xente de Amiero Longo, a xente de Mos, a xente de Louredo, a xente de todas partes, ao final, porque a xente vai a Porriño camiñando, a xente vende Porriño camiñando, a xente o que está todos os días usando esa zona comercial, ese paseo e ese camiño. Entonces, eu o que lles quero decir é que esta moción non vale para nada. A tratamos por urxencia, sí, pero que soluciona esta moción? Ayer estivo aquí o responsable do Xacobeo, e efectivamente van a poñer todos os medios para intentar buscar solucións para que os peregrinos paseen, camiñen con seguridade. Propoñían incluso unha pasarela en altura na Quirín Costa, para que os peregrinos crucen con seguridade. Porque o camiño é unha milésima parte do problema. Decía Merchi de Amiero Longo, sí, pero esa pasarela elevada non nos soluciona o problema a nós. Efectivamente, vamos a ver, aquí hai un problema global e conxunto que non se pode tapar con unha moción do Camiño de Santiago. O problema é do camiño, dos que veñen do Porriño camiñando hacia Mos a comprar, dos que van de Mos a comprar a Porriño, dos que todos os días circulan con unha bicicleta, con un carrito de bebé, con unha silla de rodas, camiñando, xente maior, xente que non coñece o lugar e que se encontra un peregrino que ven de Alemania que non sabe a peligrosidade a que se está sometendo. Entón, o que eu quero decir con isto é de verdad que sin acritud. Vamos a ver, aquí hai un problema serio, grande, profundo, que o camiño é unha pequena parte do problema. Atropelar a unha peregrina, sí,
pero que todos os días hai veciños de Mos e veciños do Porriño que pasan por ese peligro. Por eso non se pode tratar solo como Camiño de Santiago. Ayer hubo aquí a Mesa do Camiño a petición da Comisión de Seguimento para que? Pois para que todas as entidades que conforman a Mesa do Camiño se fagan eco tamén desta problemática. E a Deputación e a Xunta de Galicia saben o que lle pedimos onte? Xa que están na Mesa do Camiño, que sí, que efectivamente o Camiño pertence a todos, que se dirixan ao Goberno de España para que nos atenda. Eso foi o que lle pedimos á Xunta de Galicia. Xa que eles son os responsables do Camiño, lle pedimos que se dirixan ao subdelegado e ao delegado do Goberno para que nos atendan, para que nos escoiten, para que se senten cos técnicos de Mos e atendan de que eso sí que é rápido. Transformar en travesía urbana, eso é un trámite de boletín oficial do Estado. Eso é un trámite dun acordo do Consello de Ministros. Eso é da noite para mañán. Non é cambiar o Camiño de Santiago co proceso de investigación onde entramos. O primeiro de todo xa é que Javier, non recordo o apellido, Marván, que estaba ayer representando os amigos do Camiño, foi o primeiro que levantou a man e dixo: nin de broma vamos a consentir que se quite de Ameirolongo o Camiño de Santiago. Non estamos de acordo, porque todo ten unha esencia e unha historia. E se puderon haber feito ao largo da historia diferentes modificacións no Camiño, pero sempre sin perder a súa esencia, e por aí ten que pasar o Camiño. E a proba a dicen vostedes, cantos anos leva o Porriño pedindo un cambio de Camiño polas Gándaras. É que non é fácil, porque o Camiño de Santiago é que é o Camiño de Santiago, é que ten un motivo de ser, e tú podes desvialo uns metros hacia un lado ou hacia outro, pero ten que pasar por onde ten que pasar. E, polo tanto, os trámites patrimoniais son infinitos, infinitos. Polo tanto, retire o que dice de solución rápida, porque non o é. Aplique esa solución rápida a que se transforme a nacional en travesía urbana nos puntos kilométricos que estamos a pedir. Eu dixen ayer aquí na Mesa do Camiño e o repito no pleno: oiga, se ten que ser municipal, pois que sea municipal, que nos cedan a travesía. Non me vou a opoñer como alcaldesa a que o Ministerio nos ceda esa parte da estrada nacional para que poidamos colocar semáforos, pasos de peóns, o que sea. Preguntaba este señor, Javier Marván, decía, por que en frente de Autorribada hai un paso de peóns e máis adiante non o hai? Precisamente porque ali é municipal e despois non o é. Por lo tanto, por un lado está o Xacobeo, que estuvo ayer presente, que se levou a petición desta alcaldesa e da Mesa do Camiño de que faga xestións que interfiera co Ministerio, co delegado do Goberno de Galicia, para que nos atenda, que é o que lle pido a vostedes, que nos atenda, que nos escoite. Mire, é que eu podo caerlle peor ou mellor a Abel Losada, pero que ten unha obligación, mentras el sea subdelegado do Goberno e eu sea alcaldesa de Mos, me ten que atender. Eu non vou a tomar con ese señor un café, nin teño pensado, No, pero que me ten que recibir, lle guste ou non, lle caiga peor ou mellor, e que me ten que recibir, porque represento, lle guste ou non, a 15.000 veciños de Mos. Me ten que recibir e me ten que dar unha explicación e vostedes remen en esa dirección. E isto non é decir, bueno, que vostedes é normal que busquen a confrontación. Pero que confrontación buscamos? Pero que confrontación? O que estamos é a defender a peligrosidade a que se someten todos os días milleiros de veciños. Outra cuestión é que non lles guste que nos poñamos en frente de vostedes, porque están a defender un partido, pois todos os días que temos a Comisión de Seguimento, oye, de unha maneira que hasta a veces eu me sinto un pouco que sinto vergonza allea, Eu, a este señor que facía de voceiro en esa comisión, sentín vergoña allea, a veces escoitándolle. Lle digo de verdad, un partido ten que ser algo máis que eso, Ten que ser algo máis que eso. E, por tanto, hombre, disimulen un pouco. Disimulen un pouco. A Xunta de Galicia vai a buscar a maneira de que o cruce, en este caso, donde se cruzan a Quirín Costa, se coloque unha pasarela elevada ou subterránea, que é o que van a estudiar, porque a eles lle compete o camiño. A eles lle compete o camiño. E, polo tanto, o camiño, pois o que van a tratar é de melloralo. Pero a nós nos compete algo máis que o camiño, que é a xente, a vida das persoas de Mos. Queremos blindar os peregrinos, protexelos e que non atropelen a ninguén? Por suposto. E é máis, vamos a aproveitar
que pasa o camiño para sumar a máis administracións para que a reivindicación sea máis forte, porque menos mal que pasa o camiño, porque se non pasara o camiño non poderíamos agora pois ter máis administracións como a Deputación de Pontevedra ou a Xunta de Galicia axudándonos a que o Ministerio nos escoite e a que o Ministerio resolva. Pero non se confundan. O problema non é o do camiño, é o de Mos. E insisto, votamos en contra desta moción porque o que buscamos é o camiño máis rápido, que non é este. Este é un camiño infinito que, ademais, non deixará nunca de pasar por Amieiro Longo. Nunca. Por lo tanto, coas verbas que ayer quedaron aquí manifestas en acta da persoa responsable do Xacobeo, eu o que lles digo é súmense, como se está sumando a Xunta, como se suma a Deputación, súmense vostedes a isto, que se transforme a Nacional 550 en travesía urbana, para poder o Concello ter ali a disposición de todos unha seguridade de señalización vertical e horizontal. É que é necesario. E iso é inmediato. Non fai falta que Pedro Sánchez aprobe os orzamentos do Estado. Non fai falta. Non fai falta. É simplemente unha decisión que teñen que adoptar. Home, me imagino que para a pintura e para colocar uns semáforos, para iso ainda deben de ter. E lles convido a que veñan hoxe a unha a cortar a Nacional. E lles convido a que sigan esa reivindicación. Oiga, é que eso non é confrontar. Eso non é confrontar. Eso é defender os intereses de Mos. Non mova a cabeza porque é así. Outra cuestión é que resulta que están gobernando vostedes. Ten algunha dúbida de que cando chega o novo presidente do goberno, si eso ocurre, eu seguirei manifestándome? Non teña ningunha, pero os veciños non a teñen. Porque eu xa me manifestei contra Mariano Rajoy, Eu xa o fixen, sí, eu xa o fixen. Eu non me arrugo nunca. Por eso, os veciños me votaron 4 veces por maioría absoluta. Porque eu non me achico, porque eu non me arrugo, porque eu defendo a Mos donde teña que ser. Fagan vostedes o mismo. E procedemos a votar esta moción. Votos en contra, votos a favor, Partido Socialista BNG queda rexeitada. Pasamos a rogos e preguntas. Teñen o doble de rogos e preguntas, que son os do mes pasado máis este. Ten a palabra o Partido Socialista. Queríamos comezar falando da piscina municipal de San Eleuterio. A xestión da piscina de San Eleuterio deixa moito que desexar. Sabemos que hai aglomeracións, hai xente que ten que cambiarse fora dos vestiarios, hai lixo, inseguridade, problemas de aparcadoiro, entón pedimoslle ao goberno que teña este servizo un pouco máis cuidado. Queres contestar? Sí, gracias, alcaldesa. Mira, sinceramente, eu creo que vai vostede moi pouquiño pola piscina de San Eleuterio, moi pouquiño. Que hai moita xente, sí, por suposto, pero que está limpia, iso sí, Aí vostede non pode decir iso. Que temos os vestuarios con agua quente para que utilicen a xente, que hai moita afluencia nos vestuarios tamén, pero que están limpios, iso que non yo consinto. A agua limpia e os vestuarios limpios. E a limpieza existe na piscina e vostede o sabe. Si vai por ali o sabe. Eu non sei se realmente iría. Grazas, alcaldesa. Máis preguntas? Gracias, Feli. Nada, hai testemunhos. Continúe, por favor. Do que pasa na piscina. Queríamos preguntar como vai a situación dos vertidos da AP9, no accidente de Empereiras, os vertidos de gasoil da AP9. Pois mire, acabo de recibir un correo do subdelegado do goberno, que ainda non abrín, que me dice que me acaba de enviar un correo á alcaldía precisamente da AP9, dos vertidos, sí. Sí, claro. Pero é o que me están preguntando, non? Non sei que parte non expliquei ben, pero abro ahora mismo. E isto é... sabes tú que non? Que nos chegou... Chegou, outro día nos avisaron de unhas axudas que salían, non? Quen o pode explicar? Porque ahora me está contestando o subdelegado que dice que os danos ocasionados é unha convocatoria de vertidos, non? Parece ser. É que non o vin con calma, acabo de recibirlo ahora. Sí. No, vamos, isto hai que verlo con calma. Outro día nos chegou unha convocatoria de posibles axudas por o accidente da AP9, dos vertidos e demais. A secretaria veu con Leo, non?
Sí, podo explicar un pouco mellor. Sí, venga. A ver, realmente esta convocatoria envían porque a donde máis intenta abrangar é sobre todo o tema dos incendios e outros temporais, pero tamén podía coller eso que pasou en Pereiras co gasóleo. Estudando, de momento non nos podemos adherir porque o Concello non tuvo gasto sobre iso. Ao final, directamente, a SEGA cargou todos eses gastos sobre a aseguradora do vehículo. Entón, nós non temos un gasto como tal, non podemos justificar unha axuda sobre algo que vai a solucionar o medio ambiente da Xunta. Por iso non podemos pedir esa axuda. E por explicar un pouco a pregunta, se está terminando a retirada de terras. Bueno, no momento fixemos un orden de emerxencia o domingo, o día seguinte do verquido. Medio ambiente da Xunta tivo o plan de emerxencia, se puso a cargo, contratou a Traxa, xa paralelamente Confederación contratou a Traxa tamén para o que é a limpeza do cauce, e o primeiro é eliminar todos eses vehículos. Van a acabar a mediados deste mes de retirar toda a terra está tratándose, agora van a traer terra nova para todo o que é o vial debaixo da P9, e tamén para unha parcela individual que recibiu, e foi un pouco aliviadero dese gasoi porque tiña conectado o regadío, e foi a sorte de que non fora río baixo, quedou nesa finca e se pudo tratar. Entón estamos nese punto, están terminando de retiralo e agora van a repoñer con terra vegetal nova. Vale, gracias, Leo. Máis preguntas? Moi ben, queríamos falar da exposición que se fixo do novo Puxeiros a Corporación outro día. Os técnicos encargados do proxecto recoñeceron que unha das principais dificultades para lograr que este novo Puxeiros funcione é o tráfico pesado que sofre Puxeiros. Que medidas concretas pensa tomar o equipo de goberno, en que prazos prevé facer estas medidas para solucionar o tráfico pesado en Puxeiros? Estamos con eso. Estamos precisamente adoptando medidas e estudiando como melloralo. Moi ben. Hola, eu quería facer de novo a pregunta sobre o campo de fútbol de Louredo, porque xa contaban empezar este curso e non se sabe nada. Outro día Feli dice que por 2 décimas que iban mal escritas tuvieron que volver a repoñer toda a documentación, pero bueno, a ver como está, se adiantou, non? Porque eu tiña entendido que esa subvención da Diputación xa se tiña antes dos presupuestos participativos, entonces, o sea, que fai máis dun ano. Entonces, pois, si podes decirme cando vai empezar. Sí, che digo, Fina, mira, efectivamente, como chegou Fina, cando interveñas, encende o micro porque así queda grabado. Apagóuse porque estaba. Non, porque lle deu a nada. Dinlle sin querer, entonces, perdón. Sí, Fina, o que che dixen outro día, había, bueno, pues un erro de 2 céntimos e tuvemos que volver a mandar todo o expediente á Diputación. Xa o venres pasou por Diputación, o prepararon, estamos esperando, acabo de preguntalo a parte esta mañá, se xa chegara, para que Secretaría xa proceda a licitación, pero é cuestión agora de días, xa está todo. Sí. No, digo despois a empresa, dalle pouco tempo para que a faga. Depois quería comentar, outro día tuvemos un pequeno, non vai a decir, desencontro, digamos, ¿no? Co concejal con Camilo. Eu creo que quede claro que porque nos interesemos por proxectos que ten o Concello, iso non é poñer paus na roda, como decías tú, no? Porque o Partido Socialista se interese. Nos queremos saber como se fan as cousas, como están os expedientes, que, por certo, temos varios pedidos e non se nos dá acceso, non? Entonces, isto, sabes que era do saneamento de Arbille. É verdad que nos falamos cos compañeiros dos outros ayuntamientos por donde ten que pasar, donde ten que verter, e queremos saber se hai algo firmado, porque sabemos que a veces as cousas tendo as firmadas son máis seguras, que sería triste que se lle ilusione aos veciños de un saneamento que despois ao mellor chegar a hora de verter, pois teñen que esperar ou hai dificultad.
Y solo era eso, saber, y si hay algo firmado, por favor, nos gustaría ter conocimiento delo. E rogar que non penses que non se transmita eso de que porque nos informemos ou porque queramos estar informados e poñer palo na roda. Para nada. Gracias. No, nada, vamos a ver, en principio, cando pediu o expediente Alejandro, se lle pasou o expediente do saneamento, sí? Non tes... Sí, tes expediente do saneamento, aí non tes problema nenhum. E o de vertido, si temos un convenio con Talco, ten agua de Louro, Consorcio do Louro, en principio non temos que ter problema nenhum, como está vertendo máis xente desa zona, non será o único saneamento que vaya para Gondomar, xa hai veciños dali que están vertendo, entón eu creo que non ten que haber problema nenhum, hai un convenio firmado, ten o Consorcio, en principio non ten que haber problema nenhum, nada máis. Si non hai problema ningún, si non te importa pasar ese convenio que tes, pues tamén estaríamos informados. O falarei co Consorcio, Non sei. Perdón. Bueno, eu sí que quería facerlles unha pregunta a vostedes. Vostedes queren que se resolva a vertedura do saneamento de Erville? Sí. Gracias. E o máis rápido posible pode ser. Gracias. Benegá, Gustavo? Xa remataron. Sí, en Puxeiros detectamos cheiros que salen dos sumidoiros e, vale, os cheiros habituais das augas fecais son entendibles, pero comentáronnos que se detectou tamén un cheiro ácido máis indo hacia, bueno, en frente do bar Faquiña, nesa zona detectaron un cheiro ácido, era por comunicalo. Bueno, o miro e falo co Consorcio, porque o de saneamento leva o Consorcio, o miro, pero oficialmente non recibí ninguna notificación de que houbera... Claro, mellor foi un vertido puntual ou así, es por advertir. Gracias. Gustavo. Ben, varias cuestións. Xa se trouxeron ao menos 2 mocións a este pleno, xa hai bastante tempo, instando a Xunta de Galicia que faga un patio cuberto para o IES de Mos. O Instituto xa cumpliu 30 anos, non está ese patio cuberto tan demandado. Vostedes dixeron que se iba a facer, xa hai 3-4 anos que se iba a facer, e o lógico é que as obras comecen no verán, cando non hai clase. A pregunta é como está o tema e cando van comenzar esas obras. Estivo o Conselleiro de Educación a semana pasada en Mos e me dixo que estaban co trámite, o sea que espero que empecen antes de que empece o curso, si poden ser, e se non, pois estará o curso comenzado, o caso que se fagan o antes posible. Ben, outra petición. No noso Concello temos unha ordenanza de vados e tamén unha ordenanza de tráfico e circulación. Hai veciños que pagan a taxa correspondente de vado, o cal lle permite que ninguén ocupe vehículo na entrada da súa casa ou do seu recinto. Así mesmo, a ordenanza de tráfico prevé sancións e retirada de vehículos a quen incumpra isto. Pois xa varios veciños en varios lugares se queixan de que cando dan aviso de que están ocupando un vado, pois que non se actúa. Algo moi parecido tamén pasa coas prazas de discapacidade. Por tanto, instamos ao Goberno a que tome medidas nese sentido, aplicando como corresponde a ordenanza de tráfico, que non só hai que ir a multar a puxeiros, senón en aqueles sitios onde se incumpran as normativas, ademais de maneira reiterada, como é na ocupación de vados. Gracias. Outra petición. O pleno pasado trouxemos unha moción sobre o cruce da Resteva en Guizán, a cal foi votada por unanimidade. A concelleira delegada de Educación, Julia, que espero que felizmente de vacacións hoxe non está, explicou no pleno que xa estaba en marcha unha licitación para mellorar a estrada provincial ao seu paso por Guizán, e que nese proxecto xa se contemplaba a mellora dese cruce. A realidade é que o proxecto contempla únicamente o cambio de asfalto e facer cunetas en Louredo. Por tanto, pedimoslle 2 cousas, que aclaren se os técnicos municipais e os da Diputación están facendo algún proxecto concreto para o cruce da Resteva, e segundo, xa que se vai facer un cambio de firme,
que se revise o proxecto para solucionar o tema da recollida de augas na estrada de Guizán, que, como sabedes, é unha petición moi reiterada da veciñanza de Guizán, e xa que se vai facer un cambio de firme, o lóxico é aproveitalo. Onte a noite, precisamente, falei co presidente da Deputación porque este asunto tamén o están levando vostedes ao pleno provincial. E, efectivamente, lle reitero o mesmo que lle dixo o presidente en Pontevedra ao seu compañeiro ou compañeira, en este caso non recordo, que está todo contemplado. O tema das augas, mais o da Resteva se vai a facer con motivo da obra de pavimentado. Quede tranquilo que é así. Ben, alegámonos. Cantas prazas hai disponibles neste momento nas escolas infantís públicas do noso Concello, incluindo a de Rebullón? Sabedes? Sí, yo paso, non tengo aquí o documento ahora mismo, pero a nosa, bueno, a Escola Infantil Pública do Concello ten 14 solicitudes de reserva, que se está desde hoxe a empresa que vai a executar o servicio, poñerse en contacto con as familias, pero podo pasarlle despois as solicitudes, tanto as renovacións de praza como as prazas novas. Non as teño ahora mismo aquí, pero podo proporcionarlles, non quero dar o dato erróneo. Pero, perdón, esas 14, fálame da Escola de Rebullón ou das 4 escolas? Claro. Referíame a todas as escolas públicas, incluída a do Rebullón, que ten esta modalidade público-privada. Entendo que me vai pasar o dato... Correcto, si pasei o dato completo. Pola miña banda unha última petición, despois paso yo ao meu compañero que quero facer unha pregunta. Hai cousa dun mes, do día 28 de xuño, o Goberno Municipal autorizou a que uns peregrinos pernoctaran nas instalacións do Colexio Castromós, o cal xa é sorprendente, pois non é un espazo habilitado para esa función. Ao lunes seguinte disto, tiñan que entrar os rapaces e rapazas do campamento de verán e os usuarios se atoparon coas instalacións do colexio abertas, danos nas instalacións, suciedade e restos de roupa usada, ata comeran a comida que había guardada en neveiras para as crianzas. Por non falar da festa que montaron na terraza do colexio a tantas horas da madrugada molestando os veciños. Por tanto, pedimos ao Goberno que explique quen autorizou ese uso, quen deixou as instalacións abertas e se hai algún atestado policial sobre o tema e que medidas se tomaron. Que, por certo, pedimos esta información por escrita hai 2 semanas e ainda non tuvemos resposta. Entón, pedimoslle que aclaren isto neste pleno. Pois contestaremoslle por escrito. Máis cuestións? Simplemente unha preguntiña. Fai 15 días, fai un mes, os que vamos a traballar hacia Porriño, na zona de Mercadona, Burger King, sempre hai uns cheiros bastante desagradables. Era se sabedes algo ou se están solucionados. Últimamente recoñezo que non están, pero de aguas fecais total, xusto na rotonda. Non sei se sabedes algo ou non, pero é pasar por ali e apestaba. Que te refires? Na esquina ali do... Donde está o taller, enfrente ao taller, naquela zona, cada vez que pasabas co coche, aquilo, había uns tiros afecais, pero total. Non sei se sabedes algo. Hai un enganche de saneamento da parte dos ferranchos de arriba, non? Sí, no, pero por eso quero decir, hai un enganche que pode pasar ao mellor que algo non este funcionando ben. Digo que creo que hai algún invertido descontrolado, pero falo co consorcio e o miramos ali. Digo, porque fai, non sei, pode ser que un mes seguido, todos os días a máis chegaba mal. Entón, ten que ser algún vertido ou algún problema co saneamento. Non te preocupes, Alberto, que se me cargo de verlo aí. Vale, pois entonces queda pendiente eso que dixo Alberto e hai outro tema máis de cheiros de Bruno en Puxeiros, non? Que temos que comprobar. Moi ben, pois nada, rematamos a sesión, quedades todos convidados o día 7 de agosto, a festividade do noso patrono en Torroso. Bos días e levantamos a sesión. Gracias.